Nos vindeiros minutos imos a coñecer cales son as citas musicais roqueiras que teremos esta fin de semana na comarca ou preto dela, porque ás veces hai que sacar o coche ou coller o transporte e desplazarnos un poquinho máis, todo sexa no nome do rock and roll. Fernando San Pedro nos dá os detalles da axenda. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, sí, que eu creo que ainda estamos pagando as consecuencias dos araos do fin de semana pasado, porque ainda non nos dixerimos e asimilamos mentalmente por completo, pero xa estamos inmersos noutra aventura que nos espera para estes días, pois seguindo a tónica das últimas semanas. Pois temos, hoxe ainda, hoxe imos prescindir de sair o Xuernes, ou Xornes, ou como lle queira chamar. Xornes era unha discoteca moi antigua, verdad? Sí, es verdade, sí. Onde estaba? Xa non me acordo. Onde estaba? É que eu tampouco, non me acordo onde estaba. Non estaba pola zona do ensanche. Me acordo que anunciaban na radio. Non estaba por Juan Flórez ou algo así, ou non? Pode ser. Mira, tío, que me veo a cabeza ahora, É malo ter así tempo para sacar cousas, non? O malo creo que é ter cabeza xa, a estas alturas, pero... Bueno, pois, un recordo os habituais da discoteca Xornes, fai 40 anos, pois eso, os máis lonxevos e mellor memoriados do lugar, pois seguro que se acordan desa mítica discoteca da cidade que nós non recordamos onde estaba a cita. Non, en eso bueno, estou ca base de datos. Estás aí investigando, bueno, sí, pues, pero non me acordo, non me lembro, non? Bueno, pues mentras ti buceas nas profundidades cibernéticas, o que sí te digo é que hai posavasos que se venden por internet desa discoteca, Me cachis, e se cotizan moito. Pois, home, non sei, 6 euros. Bueno, eu teño posavasos moi vintage na casa, Dame, por 6 euros igual non nos vendo, pero se me dan 20... En o posavasos que vexo eu en internet pone Pío 12.1 na Coruña, decir, onde estaba punto 3, onde estaba... Pero non me soa que fose ali. Pola plaza de San Agustín. Sí, pero ali estaba la granja, punto 3. La granja era logo foi punto 3. Efectivamente, pero non me soa que estivera por ali os Xornes, pero bueno. A min tampouco, Pero bueno, igual estaba por ali cerquiña, sí, igual era unha que había na calle, que non sei cal é a calle Pío 12, pero... Sí, por San Agustín, por San Agustín. No lateral da plaza de San Agustín había unha discoteca pequeniña que había que baixar unhas escaleiras antes de xirar, se ibas para punto 3, bueno, pois ibas polo lateral da igrexa, e había, pois sí, houve unha discoteca pequeniña, eso, que era un sótano, igual era esa, Pois a mí me sonaba en outro sitio, pero seguramente será esa, porque xa che digo que posavasos pon Pío 12, e esa zona, esa zona. Non sei se esa é a calle Pío 12. O que non sabía eu que estaba cerca, había dúas entón, porque había el punto 3, la granja, estuvo aí toda a vida, non sabía que por aí había outra. Agora que mencionas, sí, é certo que durante uns anos houbera esa pequeniña que che digo eu, pero non era de carácter roqueiro. No. Era máis ben, pois, unha cousa, eu creo que entrei unha vez ou dúas, teño un imposible recordo, non? Bueno, pois era un ambiente, a ver, como decirche, pois por similitud decorativa e temporal, pois unha cousa igual como Diana. E todos sabemos como era Diana, non? Non, eu non. Non, cho digo de verdad, non. Estaba pensando, e iso que é? Cho conto despois. Vale, pois eu non a conozco. Bueno, polo que estás dicindo, polo tono con o que estás dicir, me imagino peor, pero bueno. Sí, pois imagino peor. Pois non, é verdade que non, Ollo, que non quere decir que esta Xornes fora igual, Xa digo que non me lembro, simplemente porque era un sótano, había que baixar un pouquiño escondidiña, unha entrada estreita, bueno,
Que hoxe o mellor non pasaban... Creo que trae algunha vez, pero quen se acorda? Pero digo eu que hoxe o mellor algunhas destas discotecas non pasaban as normas de seguridade, non? Pois igual, non o sei. Pero é posible que non. Bueno, pois despois desta concesión a nostalgia así espontánea que saliu totalmente... Nostalgia CTV, Coruña de toda a vida. E todo porque en vez a traducción de Juernes así feito na casa ao galego. Para querer decir que esta fin de semana non hai Juernes, non? Non hai Juernes, nin Xornes, nin farrapos de gaitas, o sea que... Pero mira ti como chegamos. Igual, ese nome de Xornes xa significaba eso no seu día. Bueno, pues a ver, quen sabe. Bueno, vamos... Ainda co de Juernes, se xa un término pois moi do século XXI, non? máis ben. Vamos a retomar o camiño, a senda correcta, eso. E falamos da axenda roqueira desta fin de semana. Que temos por aí? Pois hoxe ordenamos a axenda e mañán pois tiramos, por exemplo, camiño a Ferrol, porque ali recibimos, eu creo, me atrevería a asegurar, non teño a confirmación 100%, pero creo que é a primeira vez que chega a tocar a Galicia a Big Band Euskaldun de Traveling Brothers, bueno, unha Big Band antigua usanza, pois, pero con toque moderno tamén que lle senta de perlas, non? Eles están afincados en Euskadi, bueno, xiran por toda España, parte de Europa tamén. Son, bueno, unha big band de swing, jazz, blues, bebop, non? Bueno, pues todo o que conleva unha big band, neste caso, pues a española, pero quizás sexan a máis coñecida e recoñecida big band que podamos incluir nese termo, non? Deste país de fai uns anos. Bueno, pues evidentemente su sección de evento, as súas cantante femenina, masculino, coros, bueno, todo o que é unha big band a antigua usanza, non? Das películas de Hollywood dos anos 30, 40, 50, pero, xa digo, cun toque contemporáneo, non estamos neses anos, non? Eles soan de maravilla, e, bueno, pues, para calquera que sexa amante destes sons tan nostálxicos, tan moi da primeira metade do século XX, non? Do período entre guerras, e, bueno, a verdade é que os Traveling Brothers soan fenomenalmente, e máis, pues, nun marco precioso como é o Teatro Jofre de Ferrol, pois será un pequeno luxo ao alcance de calqueira que se queda acercar a Tali, non? Unha proposta diferente, xa digo, porque non é unha música moi típicamente norteamericana, que incluso se sigue vendo pois a día de hoxe moitos espectáculos non só de Las Vegas, que é o primeiro co que o podemos asociar, sino en moitísimas cidades de Estados Unidos, pois a música que ten público numeroso, non? Público, evidentemente, de unha certa edad que a punto de... O sea, que pasan o quinto piso. O quinto piso me refiro aos 50 anos. Xa pillei. Bueno, por se algún dos nosos ointes se quedou así en plan... Queremos fazer pois, bueno, eso... Traveling Brothers, creo que por primeira vez en Galicia, non se prodigan moito porque, a ver, é unha banda, claro, son bastante xente no escenario, é un pouco difícil de mover. Por comparalos con outra big band que nos toca máis de cerca, máis a miúdo, que todos vimos xa algunha vez, pois a Garufa Blue Devils Big Band, non? Unha das bandas residentes da Sala Garufa, pois é un pouco, os Traveling Brothers son menos músicos no escenario, son un pouquillo máis, para entendernos, máis roqueiros, si queres ti, os Traveling, pero a esencia, as bases son as mismas, non? Son esa música atemporal xa se pode decir así, que, bueno, pois, tendo moitos seguidores, e que sempre é un placer
baladear, e os máis bailongueros pois tamén botar unhas pezas, aínda que sexa sentados no Teatro Jofre de Ferrol. Así que para empezar a fin de semana, pois alegría e diversión a raudales, sempre co divertimento que proporciona este tipo de música que sirve para calquer cousa menos para agobiarse, deprimirse, nada que ver cos cantautistas. Por exemplo, todo o contrario. Así que Traveling Brothers, mañá día 7, se non me equivoco, sí, día 7 de novembro, Teatro Jofre, Ferrol, para arrancar así de fácil. Me está lembrando o nome Traveling Wilburys. Sí, tamén, todo o que leve a palabra traveling, pois evidentemente nos vai recordar a mellor superbanda de todos os tempos, non? A ver onde se xuntaron... Na miña opinión, sí, por lo menos. Sí, na miña tamén, a ver onde se xuntaron 5 megacolosos como Bob Dylan, Tom Petty, Roy Orbison, George Harrison e Jeff Lynne. Eso foi algo, iba a decir irrepetible, pero sí foi irrepetible porque o que se suponía que iba a ser solo para un disco, pois ao final foron 2, un pirata con cancións que non están neses 2. Mira que eu non son moi amigo dos discos piratas, dos bootlegs, pero neste caso conformaron un disco non editado de maneira oficial, pero con cancións que quedaron fora dos 2 primeiros, que e algunha toma en directo tamén tocando algunha versión pues, das súas bandas madre, por exemplo. Pero bueno, é curioso o caso dos Traveling Wilburys. A mí me teñen preguntado moitas veces porque, claro, os 2 discos que teñen, os Traveling Wilburys, o primeiro se chama Volumen 1, vale? Sí. E o segundo se chama Volumen 3. Sí, señor, sí, señor. Entonces, claro, cal é o Volumen 2? Bueno, o Volumen 2 non existe. Sin embargo, este bootleg do que estou falando leva o título de Volumen 2, é o perdido Volumen 2, non? Ainda que xa digo, non é oficial, pero, bueno, por eses recovecos de internet se encontra bastante facilmente. O precio xa é outro tema. Pero ese o volumen, eles, cando editaron o Volumen 3, o segundo disco, lle puxeron ese título porque despois de editar o primeiro morreu Roy Orbison. Entón, eles tiñan previsto publicar o Volumen 2 con Roy Orbison. Como Roy xa non estaba neste mundo, reclutaron a Gary Moore como sustituto, vamos, a auga e o aceite, pero bueno, en fin. Sí, total, vamos. Entón, lle chamaron Volumen 3 en homenaxe ao amigo desaparecido que foi o gran The Big O, Roy Orbison, ¿no? Ese é o segredo do volumen 2 dos Traveling Wilburys. Que hoxe quedan dos Traveling Wilburys, porque nin Gary Moore, nin Roy Orbison, nin George Harrison, nin Tom Petty, quedarían Jeff Lynne e Bob Dylan. Sí, queda Dylan e queda Jeff Lynne, que, bueno, Dylan aí sigue, sempre de xira, con o seu Neverending Tour. Jeff Lynne, que as últimas novas, nestas últimas semanas, pois foi que tamén pasou uns días no hospital por algunha dolencia cardíaca. Ou seja que, bueno, de momento por aquí sigue, pero esperemos que se recupere, aínda poda darnos máis dunha alegría ese gran músico e productor, o líder da ELO, da Electric Light Orchestra, non? Pois o señor Jeff Lynne. Bueno, todo isto que acaban de escoitar vostedes non estaba no guión. Eu preguntelle, me veo a cabeza, porque saiu en conversación os Traveling Wilburys e esta enciclopedia viva encarnada en humano que é Fernando Sampedro, pois nos acaba de decir todos estos datos e non estaba preparado. É a verdade. Bueno, pero xa que xurdiu, pois mira, non está mal difundir un pouco un grao de area, un grano gordo de area da historia do rock, non? Bueno, pero seguimos coa nosa programación semanal. Sí. Bueno, decíamos, empezábamos esta semana con música, con esa banda Euskaldún que chega a Ferrol, pero temos máis cousas, non? Sí.
o sábado, que, bueno, sempre se supón que é o día grande dos fastos, non? Bueno, eu, mira, non vos vou recomendar nada para este sábado, bueno, sí vos vou recomendar, pero eu non vou estar, pero si andades por aquí, dadevos a visita habitual semanal, cando menos, ao Mardi Gras, porque dúas bandas da zona sur de Galicia, Moon Cresta, The Blind Crowes, pois están xuntas e revoltas, son bandas amigas, de sobras coñecidas, aínda que sexan da zona de Vigo, pois de sobras coñecidas nesta cidade, e presentan cada unha, sobre todo Moon Cresta, os seus novos traballos, e digo sobre todo porque no caso de Moon Cresta é o que eles chaman un discómic, é un disco ou CD que ven acompañado, un disco conceptual que ven acompañado dun cómic no que nos conta a historia do disco, non? Bueno, a historia, non de como se grabou o disco ni nada disso, unha historia de ficción, evidentemente, que o concepto deste novo traballo que leva por título Zabín. Non adelanto nada máis, o van presentar o disco saiu o venres pasado e o presentan xa aquí na Coruña, no Mardi Gras este sábado, que eu por desgracia xa digo que mo perdo, porque estou un pouquiño máis lonxe, como sempre, se Dios quere o goberno o permite. Estou a 3 horiñas de aquí en León, na bonita cidade de León, no pleno Bierzo, porque ali ten lugar a edición deste ano do Lion Rock Festival. Sí, o Lion Rock en León. Claro, Lion en inglés, vamos a decirlo así, para os que non se deran conta. Exacto, onde vai ser, se non? O Lion Rock. Bueno, pois é un festival único na súa especie, podemos decir, porque está enfocado ás bandas de AOR, hard rock con un forte toque ochenteiro, bueno, pero centrado nas bandas internacionais, pois da época dorada, non? Eso do estilo do adult oriented rock dos 80 de Journey, Survivor, Foreigner, Rainbow Speedway, de todo este tipo de bandas tan xenuinamente americanas tamén, non? Pero bueno, gloriosas, da primeira á última, non? E bueno, pois este festival que, a ver, ese é un xénero pois cada vez máis minoritario, quizá aquí no noso país, como decíamos no caso dos Traveling Brothers, e do swing, do bebop, do blues, do soul, pois tamén son estilos pois máis que nada teñen que ver coas actuales tendencias e correntes modernas, non? Que atraen ao público pois máis xoven, bueno, é o máis adulto ávido de novas sensacións, ou, como decían os Kings, os dedicados seguidores das modas. Dedicated follower of fashion, gran canción, por certo. Bueno, pois en León, no cartel deste ano do Lion Rock Festival, pois encontramos pois a banda española Me4U, que non hai moitas bandas así españolas actuais que podamos encuadrar dentro do que é o ahora o hard rock máis ochenteiro, máis melódico, non? Sempre con profusión con eses teclados que oíamos nas películas ochenteiras, non? Pois xa de American Gigolo, que sea do 79, en Cocktail, en Vision Quest, en Risky Business, en Porky's, bueno, e non só en comedias, ollo, pois moitísimas películas ochenteiras. Eu sempre recordo pois a banda sonora dunha película que por outra, a película en sí, pero tiña unha banda sonora que define perfectamente este estilo do que estamos falando agora, que era a película era Ladrón de Pasiones. Ui, como me sona eso. Non sei se a recordo, non sei se a película vamos, é unha merda falando en plata, pero é tan deliciosamente ochenteira que ten unha banda sonora, vamos, potentísima. Pois busca a película Ladrón de Pasiones. E bueno, pois este ano, para non irme máis polas ramas,
este ano en León poderemos disfrutar, aparte da banda española Before You, que tamén é da zona do Bierzo, ademais, donde tamén reside outra boa banda que xa actuaron no festival, pero non van estar todos os anos, que leva por nome Torque, tamén moi recomendable. Bueno, pois como actos internacionais temos sobre todo unha boa representación europea, bueno, escandinava, máis ben, pois xa empezando polo acto de apertura do festival, que é a maravillosa Chess Kane, pois unha muller que baixo o amparo de Danny Rexon, o líder de Crazy Leaks, en calidade de compositor, productor e guitarrista, pois está elevando os altares a esta cantante británica que ten todos os clichés habidos e por haber do estilo, pero que os regurgita maravillosamente ben, non? Pois o festival xa arranca con Chess Kane apostando forte desde o primeiro show ás 6:30 da tarde, non? Logo pois iremos tendo xa como os dous principais nomes do festival, pois os daneses Pretty Mates, con Ronnie Atkins, o seu cantante ao frente, despois de superar 2 cánceres. Aquí sí que Ronnie Atkins, cando xa se lle daba prácticamente por desahuciado, aquí sigue por sorte, pode cantar todavía, así que pois vai ser un show absolutamente entrañable. Os norteamericanos Steel Heart, co cantante de ascendencia serbia Milenko Matijevic, o único membro original que queda na banda. Unha banda de Steel Heart son unha banda xa da segunda xeración do AOR, non? Que xurdiu a primeiros dos anos 90, cando o grunge estaba arrasando por todo o mundo. Bueno, pois aún quedaban pequenos bastións, non? Que defendían a capa e espada a música máis xenuinamente ochenteira. Steel Heart pois foron uns dignísimos continuadores dese estilo, non? Que máis temos por aí? Pois os finlandeses Shiraz Lane, que xa vellos coñecidos despois de haber xirado varias veces por o noso país. Está tamén quen máis? Bueno, dúas ou tres bandas máis, que agora non recordo así de memoria todo o cartel, pero bueno, xa cos nomes mencionados, creo que para o seguidor do estilo, de feito me consta que vai moitísima xente, xa non só de Coruña, de todas partes de Galicia, incluso de Portugal, a este festival que ten lugar no Palacio de Congresos e Exposicións de León. Bueno, pois que esta é a terceira edición e cada ano pois congrega a máis xente, non? Porque claro, León tamén é un punto estratégico neste caso, porque abarca dende a xente de Madrid, que lle queda a mesma distancia que a nós desde aquí, dende Coruña, e claro, pois moito madrileño, moito castelán leonés, xente de Portugal, galegos, e aquí da Coruña, pois da xente do meu círculo máis cercano, pois sei dunhos cuantos que tamén imos aló. Así que se que non queredes dar un paseiño ata León, pois entón veña, pa o Mardi Gras, que Moon Cresta di Blind Kraus tamén vos farán pasar unha estupenda noite. Bueno, que pa o sábado nada mal, pero seguimos o domingo, pero tamén hai cosas o domingo, bueno. Tamén, o sea, chegamos de León correndo pa o Mardi Gras outra vez. Bueno, non sei se chegamos de León, me parece que correndo non creo que vayamos, pero bueno. Bueno, hai que dormimos unha siesta, comemos un algo e veña. Ás 8:30 veña pa o Mardi Gras, porque así a golpe de domingo teremos a actuación de Wyatt non Wyatt Earp. Xa. Ainda que o nome sabemos de onde ven, non? Wyatt punto. Que non son unha banda de country western, polo que poida parecer polo nome, non. Estamos ante un trío procedente de Bélxica, da zona de Lieja, concretamente, que practica un drone moi opresivo. Eles ademais teñen unha espectacular posta en escena, non? Os músicos van vestidos como te diría eu, de monxes islámicos,
só se lle ven os ollos. Como si foran aquí da Semana Santa, pero de negro. Que curioso, non? Sí, bueno, non deixa de ser un gimmick, os americanos llaman un gimmick, ¿no? un truco para impactar no escenario para chamar a atención bueno, que eso de todos modos non nos desvíe do estrictamente musical, non? Xa digo, son unha banda para seguidores deste estilo, deste doom proto-metal que comenzou Black Sabbath fai máis de 50 anos, non? Cos anos pois ha ido derivando en diferentes ramas, en diferentes subestilos, bueno, pois este doom drone que se chama, que se lle pode etiquetar de máis maneiras, pero para ubicarnos un pouco, pois é música de riffs poderosos, e a partir de aí desenrolar moi proclive a jam session, a improvisación en directo, pero unha proposta dura, difícil, xa digo, moi de nicho, pero que si consigues meterte nese ambiente opresivo que crea a banda, neste caso estes belgas chamados Wyatt pois a verdade é que o disfrutas e che fan voar. Xa non digamos nada se os acompañas de algún tipo de sustancia lisérxica. Madre mía. Bueno, para contribuir á experiencia, non? Bueno, casi non, porque logo acaba o mellor acaba en outro lado. Lonxe de nós fomentar o consumo. Efectivamente. Vamos ao Mardi Gras e resulta que acabamos en Murcia ou algo. Despertamos en outro lugar. Mellor casi que non, pero bueno. Case que non. Pero bueno, que para acabar o domingo e recargar as pilas, pois mira, temos en 3 días, venres, sábado e domingo, as 4 propostas que comentamos, pois totalmente diferentes entre elas, así que nas vosas mans está a elexir, non? E logo, pois temos, como sempre, a propina, que neste caso é o próximo martes, porque tamén, de novo, no Mardi Gras regresan uns vellos coñecidos, canadienses eles, o sea, fíjate de onde veñen, dende Canadá. Pois, digo vellos coñecidos porque é a terceira vez xa que van a actuar no Mardi Gras, xa che digo que vai ser a última. Esta iba a ter lugar na Sala Garufa, porque é que encheron o Mardi Gras as 2 veces previas, pero xa que coincide o mes de novembro é o aniversario sempre do Mardi Gras, se celebra pois durante todo o mes, aínda que o día concreto sexa o 16, o cumpleanos da sala, pero, bueno, pois tendo en conta que estamos en novembro, coincidiu que voltaban os Bywater Call, liderados por esa voz increíble, alucinante, hipnótica que é a de Megan Parnell, que, bueno, quen non nos coñeza, son unha banda de soul, blues rock, antiga usanza, con vocalista femenina que o leva todo por diante, non? Bueno, pois, claro, despois de dous sold-outs necesitaban unha sala máis grande, pero, tendo en conta que é o aniversario do Mardi Gras, pois, de novo, xa digo por última vez porque xa leva un mes este concerto está sold out, xa só se poderán conseguir entradas pois se houbera algunha baixa a notifican, claro, o seu portador da entrada, aquí non vai haber axustes de produción e se vai ampliar o aforo no último momento, non. Aquí só se alguén confirma que non pode ir, bueno, botadelle un ollo tamén a Ticket Swap, porque igual algunha xente pois pon o seu ticket aí, pero se non, pois está todo o papel vendido, non? Así que, bueno, se tedes entrada para Bywater Call ou a sorte de poder conseguir unha, pois e de disfrutar a golpe de martes dunha banda que aparte acaba de publicar un disco en directo que tamén é unha auténtica maravilla que vos podedes levar para casa como souvenir dunha noite sudorosa co soul máis sensual e poderoso a cargo de Megan Parnell e da súa banda, non? Bywater Call, que xa digo, a próxima vez que visiten a Coruña, pois seguramente sexa xa nunha sala máis grande, pois como pode ser o Garufa, por exemplo. Pero eso, primeiro que suceda e despois xa, cando chegue, o comentaremos. Bueno. E nada máis, creo que o menú está servido,
agora está nas vosas mentes, bolsillos e achegadas para convencelos ou deixarvos convencer para ir a algún destes eventos. Aquí vos decimos lo que hai. Como decía aquel, esto es lo que hay, e así se lo hemos contado. Pero, bueno, é todo, pero me deixarás unha propina, digo eu, recomendando un disquiño, non? Home, sí. Un disquiño de máis, mira, que é outro concerto, que outro máis, sí, veña. Ai, perdón, xa me atasco. Cosas do directo. Verdad. Pois o domingo, a parte de Wyatt, no Mardi Gras en Santiago, dá inicio, xa falamos dela a semana pasada, dá inicio o ciclo do Outono Codax deste ano, e o fai cunha banda de soul tamén, precisamente, belga tamén, o domingo temos unha banda belga en Santiago e outra en Coruña, non? Invasión belga. Estes estilos, sí, e hoxe, bueno, non, mañán, non, onte, xa non sei nin en que día vivo, xogou o Barcelona en Bélgica, non? Contra o Unión San Galvá. Sí, onte, foi onte. Sempre está presente o fútbol, aunque sea o eterno rival, Aquí misturamos todo. Bueno, sí, esta semana Bélgica, además, mira, eu o sábado vou ir a León cunha amiga que é de aquí, pero viviu moitísimos anos en Bélgica, e que esta semana, non sei, como se confluen os astros para que todo o belga este ao meu arredor, non? Sí, igual é unha señal do destino. Sí, igual é unha señal do destino. Para que te vayas a Bélgica a vivir. Non, xa estuve en Bruselas e non me gustou nada a cidade, pero bueno. En fin, é outro tema. Bueno, pois, decía que na Sala Capitol de Santiago comeza o primeiro concerto do Outono Codax deste año, este festival patrocinado polas bodegas Martín Codax, no que ademais en cada concerto a cada asistente se lle invita un viño, que máis podes pedir, que encima que me vas ao concerto te invitan un viño coa entrada. Bueno, pois comeza con esta banda belga de soul que se chama Principles of Joy, tamén liderados por unha cantante de color de ascendencia norteamericana que tamén, bueno, evidentemente, como todo pasa sempre con este tipo de propostas, un torbellino de voz e de actitude, non? A frontwoman de Principles of Joy. E a banda, ou unha das bandas máis veteranas do mundo, a día de hoxe, en activo. Dende 1960, pois 10 anos antes de que nacera eu, xa estaban los Sirex, dende Barcelona, pois rockeando, chegaron incluso antes cos Beatles, así que 65 anos despois, con 83 anos que ten Leslie, o seu cantante que aí sigue xunto co guitarrista. Bueno, podemos ver, os vimos este verán nas festas de María Pita na Coruña, na propia plaza de María Pita. Pletóricos, sí, acompañados dos Rebeldes, despois un concerto entrañable, maravilloso, e como diste, pois pletórico, non? Bueno, pois agora veñen á Sala Capitola, formando este doble cartel espectacular de inicio do Outono Codax, na Sala Capitol de Santiago este domingo, los Sirex, nos os deixamos pois con unha das súas cancións. Hai que sempre respetar os máis veteranos, e a nosa canción da semana pois é para eles, para los Sirex, con este inmortal. Bueno, unha canción que igual a día de hoxe, de salir hoxe, sería polémica, pero pola letra. Claro, pero bueno, creo que non ofende a ninguén, e se ofende a alguén, pois o que di a canción, que se mueran los feos. Con os Sirex rematamos hoxe pois este especial programa no que falamos un poquinho de todo na nostalgia, con nostalgia pechamos precisamente con los Sirex este programa, como sempre, no nome do rock and roll, con Fernando Sampedro. Fernando, falamos a semana que ven. Por suposto que sí, si seguimos tendo forzas, aquí estaremos. Unha aperta, grazas. Unha aperta, boa finde para todos. Gracias.